O mellor ballet contemporáneo chega de novo a Santiago da man de SCQ Danza. Esta actividade traerá á nosa cidade a 5 dos espectáculos de baile máis valorados no panorama nacional e internacional, entre eles Javier Martín ou a Compañía Nacional de Danza dirixida por Nacho Duato. Os seguidores da mellor danza contemporánea teñen unha cita en Santiago grazas ao ciclo SCQ Danza. Esta actividade traerá a Compostela a 5 dos mellores espectáculos e compañías do momento. Pese a que a primeira actuación deste ciclo xa tivo lugar, co espectáculo de David Loira, mañá chegará aos escearios do Teatro Principal o traballo da compañía catalana Sol Picó, e o vindeiro 26 de abril actuará a formación santiaguesa BS Estudio Danza, pero haberá máis actividades ao longo de todo este ano. O 4 de xuño será o momento do espectáculo de Javier Martín titulado Tabú Resorte, coreografía, música e son e dirección tamén de Javier Martín, e despois xa en outubro, no Auditorio de Galicia, a Compañía Nacional de Danza dirixida por Nacho Duato. Este ciclo botou a andar no ano 2007 e dende aquela pretende extender a cultura da danza contemporánea entre o público de Santiago. Unha aposta, polo tanto, arriscada, pensamos que incluso valente. Unha aposta por unha disciplina emerxente, por unha disciplina hasta certo punto difícil en canto ao público, a súa acollida, en canto á recepción, e pola cal facemos o esforzo precisamente co obxectivo de crear un espazo, crear un público, de crear un hábito de asistir a espectáculos de danza. As entradas para asistir a algún dos espectáculos deste SCQ Danza están dende hoxe xa á venta na páxina web de Caixa Galicia e nos despachos de billetes do Teatro Principal e do Auditorio de Galicia. O seu prezo varía dende os 3 ata os 7 euros.